Boas noites, imos coa información deportiva. O Club Patín Noia presenta o primeiro trofeo de patinaxe artístico que se celebrará durante a primeira fin de semana de decembro. Uns 200 nenos e nenas quemarán o Agustín Mourís a golpe de patín. Chega por fin a Noia o primeiro trofeo de patinaxe artístico o 2 e o 3 de decembro, unha competición de modalidade libre e individual organizada polo club local. O próximo, este fin de semana non, o próximo, vai ser un trofeo que vai a organizar o Club Noia Patín. Vai ser na modalidade libre. É moi vistosa e os rapaces disfrutan vendo o espectáculo, ademais os maiores pois tamén é algo novedoso que non tiñamos hasta ahora moita oportunidade de ver entre as actividades deportivas da nosa vila e que cada vez que vai en aumento. Veñen desde nenos pequeniños que empezan a patinar hasta nenos de categorías superiores, pasando por todas as fases de niveles, tanto iniciación, preparación, competición e competición grande. Va por categorías, desde iniciación, nivel 1, nivel 2, nivel 3, así hasta llegar al nivel 9. Después viene la competición regional, que es toda la autonómica, y algún niño que supuestamente se va a clasificar para la nacional, seguramente. Nesta proba que tivo que pospoñerse pola pandemia tamén participarán unha vintena de rapaces do Club Noia Patín que iniciou a súa andadura no 2016. En distintas categorías, desde los más pequeñitos, desde 4 años, hasta el más grande de 17 años. As inscricións poderán realizarse ata este venres 24 de novembro no correo clubpatinnoia@gmail.com.